A Asociación pola Defensa da Ría volve chamar a veciñanza á mobilización contra Ence. Este ano a marcha será o vindeiro 19 de xuño ás 12 do mediodía, con saída dende as alamedas de Pontevedra e Marín para rematar na factoría de Lourizán. Vai ser distinta porque nós entendemos que esta é a primeira marcha na que Ence xa é pasado, xa non ten volta atrás, Ence pasado, e hoxe, digamos, el día da marcha empezaremos máis ben a sociedade pontevedresa da comarca a recuperarnos o noso futuro. Ence xa é pasado, cumpre agora loitar por recuperar o futuro e o lema da convocatoria deste 2022 recolle o sentir do colectivo que confía en que a marcha da pasteira non teña volta atrás. Creemos que o futuro ese que queremos recuperar se empezará a recuperar a partir desta marcha porque é inevitable, como dixen antes, que Ence salga de Lourizán. E Lourizán e toda a comarca recuperará o seu paraíso perdido. A PDR non cree posible que o Tribunal Supremo se pronuncie nun sentido diferente ao marcado pola Audiencia Nacional, que en xullo do ano pasado sentenciaba a nulidade da prórroga da concesión de Ence. Nós entendemos que o Tribunal Supremo non pode fallar de forma distinta que o fixo a Audiencia Nacional e neso baseamos o futuro de Pontevedra e da comarca. O cartel deste ano está asinado pola artista Rosa Fernández, profesora da Escola Superior de Conservación e Restauración de Bens Culturais de Galicia. Nel recollese a idea de pasado e de futuro da PDR. Unha idea dun pasado oscuro con Ence, dunha ría probe con Ence e un futuro que sería un futuro brillante, luminoso, sin Ence e con unha ría dedicada ao que realmente tenga que dedicarse, non? Que é aos deportes da ría, ao lecer, ao traballo de marisqueo. A xornada previa á manifestación, a asociación celebrará na Praza da Peregrina un obradoiro de construción de papaventos con bandeiras do colectivo. A intención é que as persoas poidan levalos á marcha do domingo.